Moitas gracias ao Ateneo por acollernos, e agora direi quen somos, por acollernos e pola súa hospitalidade, e en especial pois, a toda a xunta directiva do Ateneo, e en especial a sección que nos acolle, Pousa Ramón, que ca amabilidade de sempre pois está accesible. Nos, digamos, estos debates e este en particular provén de que hai o ano pasado un grupo de nós, os que estamos aquí algún máis, pois pensou que sería bo facer un debate sobre temas actuais con un determinado formato e que un que chamemos de ponente o prepara e nos dá incluso textos. Despois hai como mínimo 2, 3 persoas que son o resto que estamos aquí que leemos e reflexionamos sobre ese texto e o expoñemos aquí o poñente de orde de 15-20 minutos, os demais non máis, e iso quer decir que se é posible menos de 5 minutos e despois abrimos o debate a todos. E isto parece ser que o Ateneo tiña tamén algo parecido. Entón, encaixa, e entón, por eso estamos aquí. Aquí, de dereita a esquerda, temos a Dito Iglesias, que é un periodista todos coñecido, aparte de escritor, como un, podía decir, agitador social. Despois está Cuntín, que é sociólogo, profesor. Despois está Javier Pérez Carrasco, filósofo, profesor tamén, e eu que son físico. Somos moi diversos, son tamén profesor. E xa que logo, despois desta breve introdución, o tema que nos trae hoxe aquí é as redes sociais e as novas tiranías. Esa é o que imos a debater. Rafael, Javier, cando queras. Bueno, pois moi boas tardes. Efectivamente, eu son o meu agradecemento por ternos aquí e compartir con vos esta reflexión. Normalmente o que solía facer era dar argumentos a favor e en contra dunha tese. Este tema entre redes e política me parece tan abrallante, non tan complexo e tan novo, que eu a verdade é que sentome bastante superado polo asunto. Entón non son moi capaz de definir unha tese para abordarlo e moito menos de dar argumentos a favor e en contra deles. Se vos parece, vou facer dúas cousas. Primeiro, vou tratar de marcar a pregunta, porque creo eu que a pregunta de as relacións entre as redes sociais e a política é unha pregunta que afecta a esencia da nosa cultura. É unha pregunta grave, que case diría que afecta ao sagrado, entendido por sagrado, o horizonte de legitimación dun orden cultural. Despois vou dar un par de referencias sobre como se presenta a rede a sí mesma e despois vou dar algúns dos datos abrallantes de evolución das compañías que manexan as redes sociais e algunhas das repercusións económicas e políticas que poden ter. Empezo co primeiro, a pregunta. Ben, o home é un ser que coloniza o mundo desenvolvendo unha praxe, e toda a praxe ten sempre tres componentes fundamentais. Implica un modo de coñecer a realidade, implica un modo de transformala e un modo de legitimala. Estes tres aspectos son constitutivos. E non pode non telos, así que toda cultura ten que resolver estas tres cuestións. Como se coñece o mundo, como se transforma o mundo e como se legitima todo ese proceso. Na nosa sociedade, isto o leva a cabo, respectivamente, ciencia, tecnoloxía e democracia. A ciencia é o noso dispositivo de coñecemento, a tecnoloxía é o noso dispositivo de transformación do real e a democracia sería o noso sistema de legitimación. Así que, se tiveramos que definir a nosa orde cultural, eu diría que aquela onde o dispositivo de legitimación
en base a cal se xustifica a sí mesma, ten estos tres ingredientes: ciencia, tecnoloxía e educación. Bueno, este dispositivo de legitimación, ademais, no noso caso, fundamenta unha certa idea do progreso social, que, ademais, probablemente por primeira vez na historia da humanidade, interpretase a sí mesmo en términos universais, é dicir, nos analizamos a totalidade do planeta, medimos o seu progreso apelando a estas tres instancias. Como funciona o dispositivo de legitimación? Bueno, pois eu teño aquí unha proposta metodolóxica para analizar como funciona o dispositivo de legitimación. Apelemos ao que Habermas chama razón pública. A razón pública sería o sistema global de debates democráticos que se realizan nas institucións políticas, fundamentalmente partidos, sindicatos, medios de comunicación. Isto sería o feito de razón pública para Habermas, non? Institucións, clubs, en fin. En todos aqueles ámbitos onde resuene a confrontación argumental, cunha intención concreta, que é a de acadar consensos democráticos. Quero dicir con isto que non é só debatir por debatir. Na razón pública hai unha restricción procedimental e é que tratamos de establecer consensos que presidan as políticas democráticas. Bueno, como funciona ciencia, tecnoloxía e democracia na razón pública, este dispositivo de legitimación? Pois, en primeiro lugar, creo que polo que exclúe. E creo que exclúe, e isto é unha tese, por suposto, discutible, non? Pero creo que exclúe arte, a filosofía e a religión como instancias de autocomprensión do home compartidas globalmente pola social. Eu non podo apelar nun discurso público pretendendo que a aceptación desa apelación sexa universal, nin a arte, nin a filosofía, nin a religión. Creo que esencialmente porque están descosides, non? Preséntanse como plurais. E nos temos a idea de que, isto xa dicía Kant, non? Cal é a característica da ciencia? Que produce acordo. Hai coñecemento cando hai acordo. Cando non hai acordo, que é o que lle pasa a arte, o que lle pasa a religión e o que lle pasa a filosofía, hai unha sospeita de que os discursos que se ofrecen non sirvan como marcos hermenéuticos de interpretación. Porque corren ao albur de eu escollo un e ti escolles outro. Isto por exclusión. Como comparecen positivamente? Bueno, primeira idea. Vou dar aquí 6 ideas sobre isto. Cando falamos de ciencia, tecnoloxía e democracia, supoñemos que sabemos o que estamos a falar. É dicir, son facilmente recoñecibles nun discurso público. Isto non quere dicir que cando un apreta cousa e diga, bueno, ímonos por a ver que é ciencia, pois sexa dificilísimo. De feito, establecer un criterio de demarcación entre o conocimiento científico, que non é un dos problemas da filosofía, fundamentalmente no século XIX, que eu saiba está sen resolver. Pero na prensa, na televisión, falamos de ciencia, bueno, pues todo o mundo dá por suposto que sabe de que estamos falando. En segundo lugar, son legítimas, é dicir, pues están respaldadas por un amplio consenso social que non cuestiona a súa validez no seu ámbito de autoridade. É dicir, para o coñecemento, a ciencia, para a transformación de tecnoloxía e para a legitimidade de democracia. Fíjense vostedes, nunca, eu, en fin, invítolles a reflexionar sobre isto, non? É imposible atopar unha expresión nestos términos. X non é conocimiento porque é ciencia. Non, hai unha asociación inmediata de garantir que aquilo que se presenta como que científico aporta coñecemento. X é inútil porque é tecnolóxico. Tampouco. Nos entendemos que cando algo se presenta como tecnolóxico é que ten unha razón instrumental. E tampouco diríamos, isto é injusto porque é democrático. De feito, hai unha cousa moi interesante no debate agora sobre a situación catalana, non? Que o que está en discusión é que é democracia, pero todos apelan a democracia. Ninguén descabalgase de orden de referencia, non? De orden de legitimación. O problema está en como interpretamos a democracia. Pero a democracia funciona como un absoluto que non é rebasable no ámbito de legitimación. Non podemos ir pasada, non?
Despois, preséntanse da man de expresións ritualizadas, non? Se vostedes collen un periódico calquera, non? Sempre di, la ciencia dice, unha cousa curiosísima, sobre la ciencia dice, non di los científicos fulano y mengano dice, non? La ciencia dice, non? Expresións ritualizadas que teñen tres funcións fundamentais. En principio, sustantivizan a instancia, non? Justifican o que sostén no seu orden respectivo. Se eu lle digo a vostede, oiga, que isto é científico, non? Se acabou el asunto, non? Por eso aspiran a cerrar a posibilidade de debate. Cando eu apelo a... no discurso público, cando eu apelo a que o que eu estuve a dicir está respaldado por a ciencia, o que quero dicir que por aquí paz e despois se acabou o asunto, non? Cuarta idea, están sometidos ao principio de mellora cuantitativa. É dicir, dase por suposto que canto máis, millor. Canto máis ciencia, millor. Canto máis tecnoloxía, millor. E canto máis democracia, millor. E isto convírtese nun metro, como xa dixen antes, non? De valoración das culturas, non? Se vemos aos, os indios mapuches, bueno, pues o que nos asombra os indios mapuches é que non teñen ciencia, diremos, tecnolóxicamente son moi pobres e as súas institucións non son democráticas. Esta idea de progreso, na miña opinión, xenera respecto do mundo contemporáneo o que eu chamaría un estado de excepción autorreferencial. É dicir, que nos entendémonos a nos mesmos como chegando a unha situación, isto ten que ver con o de Fukuyama, no? Do fin de historia, no? Chegamos a un ámbito que nunca antes na historia da humanidade se deu, no? E ademais o pasado perdeu a súa capacidade de interpretar o presente, porque a fenda entre a actualidade e o pasado é tan grande, no? Que non ofrece claves interpretativas. Es esta a última idea. O complexo CTD eu creo que funciona como un mecanismo de autocensura. Esta é unha tese, debería que desenvolver con calma, porque eu creo que é unha tese bonita. É dicir, que en xeral, ciencia, tecnoloxía e democracia preséntanse en sociedade ocultando os seus vencellos históricos co error e co horror as dúas cousas. Hai unha ciencia e unha tecnoloxía ao servicio do horror. Pero isto non se presenta de ningunas maneiras. Ustedes poden coller, eu son profesor de medias, efectivamente, poden coller todos os libros de ciencia de medias, teño consultado un montón deles e tal, e ningún sitio lle van dicir, no, mire, con esto torturamos mucho mejor. O con esto matamos mucho mejor. O con esto sojuzgamos mucho mejor. Lo que vamos a decir es, cuanta más ciencia, esto también. Y con la tecnología pasa igual, y con la democracia pasa igual. La democracia plantea problemas concretos, ¿no? Pero bueno. Claro, entonces eu digo, o que eu quero analizar é a relación que hai entre tecnoloxía e democracia. Estou facendo fincapé na esencia da nosa cultura. A nosa pregunta é unha pregunta que afecta o principio de legitimación de todo o noso orden cultural. Porque o noso orden cultural pode se cuestionar por dúas cousas. Dende fora, dicindo, o que vostede escribiu tamén vale, entón temos que recuperar filosofía, arte e religión como marco hermenéutico de autointerpretación do presente, ou ben podemos decir, pero hai contradicións sistémicas. E entón, o desenvolvemento tecnolóxico e científico pode afectar seriamente aos procesos democráticos das sociedades desta horizonte cultural, ¿no? Claro, isto é gordísimo, porque entonces se nos zarandea a cuestión, ¿no? Bueno, que quería subliñar a gravedade da pregunta. Isto non é unha pregunta de, oiga, que pasa con el móvil? No, isto é moito petero, isto é unha cousa moi seria. O digo porque moitas veces se tiraniza o chegamento a este asunto. Vamos a hablar de... No, oiga. Isto está en xogo como legitimamos a nos órganos. Como se presenta a rede a sí mesma? Bueno, non sei se coñecen, voulle dar dúas citas. Unha de Nicolás Negroponte, catedrático de Tecnoloxía do MIT. Libro Mundo Digital, página 67. A rede é descentralizadora, globalizadora, armoniosa e empoderadora. Les voy a citar dos cositas del texto de John Perry Barlow, que es uno de los gurús de la red, ¿no? La Declaración de Independencia del Ciberespacio, no sé si la conocen, es un texto sorprendente, Bueno, resulta que
Esto bueno, se emitió en Suiza el 8 de febrero de 1996 como respuesta a la aprobación en ese mismo año de la ley de telecomunicaciones en los Estados Unidos, que pretendía controlar esto un poco, ¿no? Entonces dice, por cierto, que fue asesor de Obama, es colega del último Kennedy, ¿no? Gobiernos del mundo industrial, vosotros, cansados gigantes de carne y acero, vengo del ciberespacio, el nuevo hogar de la mente. En nombre del futuro, os pido en el pasado que nos dejéis en paz. No sois bienvenidos entre nosotros. No ejercéis ninguna soberanía sobre el lugar donde nos reunimos. No hemos elegido ningún gobierno, ni pretendemos tenerlo. Así que me dirijo a vosotros sin más autoridad que aquella con la que la libertad siempre habla. Declaro el espacio social global que estamos construyendo independiente por naturaleza de las tiranías que estáis buscando imponernos. No tenéis ningún derecho moral a gobernarnos, ni poseéis métodos para... Bueno, voy a leerlo despacio. Ni poseéis métodos para hacernos cumplir vuestra ley, que debamos temer verdaderamente. Aquí todos pueden entrar, sin privilegios o prejuicios debidos a la raza, el poder económico, la fuerza militar o el lugar de nacimiento. Estamos creando un mundo donde cualquiera, en cualquier sitio, puede expresar sus creencias, sin importar los singulares que sean, sin miedo a ser coaccionada al silencio o el conformismo. Vuestros conceptos legales sobre propiedad, expresión, identidad, movimiento y contexto no se aplican a nosotros. En nuestro mundo, sea lo que la mente humana pueda crear, puede ser reproducido y distribuido infinitamente sin ningún coste. ¿Esto qué es? Bueno, pues esto es la utopía democrática en una expresión tecnológica donde se da la felicidad del consumo sin límite y la horizontalidad democrática sin ningún tipo de restricción. Vamos con los datos. Voy a dar los datos. De esto no se puede dar datos si uno nos consulta los de hoy, porque esto en 24 horas se acabó, ¿no? Pero en fin, voy a apelar a un libro de un periodista inglés, Andrew King. En 2015 escribió un libro, Internet no es la respuesta, que es un análisis bastante sencillito del asunto, pero los datos yo creo que se comentan por sí solos. Vamos a ver. En 2013 se gestionaron 1.300 millones de contratos de móviles. En 2018, les voy a dar, en 2020 se calcula que habrá 50.000 millones de dispositivos inteligentes en la red. Voy a decirlo otra vez. 50.000 millones de dispositivos tecnológicos conectados en la red. En 2014, por minuto, lo que voy a decir ahora es por minuto, los 3.000 millones de internautas hasta aquella hora son muchos más, ¿no? Enviaron, y probablemente me equivoque en las cifras porque hay muchísimos ceros, ¿no? 204 millones de correos, 72 horas de vídeos, 4 millones de búsquedas en Google. Compartieron en Facebook 2.460 millones de contenidos. Descargaron 48.000 aplicaciones de Apple. Gastaron $83.000 Amazon. Tuitearon 277.000 mensajes. En 2014, Amazon pasó a valer 150.000 millones de dólares. En 2013, Amazon vende 75.000 millones de dólares y gana solo 274 millones. Un margen que no llega al 0,4% de beneficio. Google. 2001, ingresos, 86 millones. 2004, 2.000 millones. 2012, 14.000 millones. Capitalización bursátil, 400.000 millones de dólares en 2014. Número de búsquedas ese año, 1,2 billones. Bueno, no tengo que decirles que todo esto es registrado, y por algoritmos, es conservado y toda esa información se compra, se vende, etc. En fin, esta cosa. Concentración de capital. Apple, Google, Microsoft, Verizon y Samsung en el año 2013, 387.000 millones de dólares, es decir, más que el PIB de Emiratos Árabes. Facebook, 2014, que esto ya está tipísimo, 1.300 millones de usuarios, ¿no? Que enviaban 2.460.000 comentarios al minuto. Estoy saltando muchas cosas,
Según Benedict Feld y Michael Osborne, Universidad de Oxford, entre 2020 y 2040 pueden perderse el 47% de los empleos existentes. Piratería. Hay un portal, Pandora, donde una famosísima cantante americana vio reproducida su canción 3.112.300 veces. Beneficios, $39,61. Voy ahora a leer titulares breves de noticias de periódicos y acabo. Javier Cortés, redes sociales, los oscuros mecanismos de censura de Facebook, ¿no? La red social nunca ha desvelado cuáles son los criterios en los que se basa para borrar una publicación. Michael Way, privacidad, análisis con el... Bueno, esto de Cambridge Analytica, no sé si lo han seguido ustedes, un poquito, ¿no? Cambridge Analytica, para influir en los votantes de Estados Unidos, ha hecho el perfil de 100 millones de votantes, utilizando 300 ítems según el modelo Kosinski, que es, dicen ellos, capaz de predecir el perfil de personalidad de una persona con la misma precisión que su propio cónyuge. Estoy en matrimonio en Estados Unidos. Carissa Beriz, tus datos son tóxicos. Estos son prácticas del gobierno chino. El gobierno chino tiene un concepto que se llama el crédito social. Este sistema evalúa la reputación de una persona a partir de todos los datos que de ella se tienen. Y de acuerdo con su calificación, permite limitar su acceso a diferentes oportunidades. En febrero de 2017, el Tribunal Popular Supremo de ese país anunció que había prohibido coger un avión a 6,15 millones de personas en los últimos 4 años. Otro... Claro, son chinos... Un poquísimo, ¿no? 1,65 millones están en la Isla Negra, que les impide desplazarse en tren. El gobierno está creando un sistema de control total en el que se registra y codifica cada acción de cada individuo. Bueno, lo que hacen las empresas, lo hace el gobierno. Y voy a acabar con este dato. Marius Carroll, en La Vanguardia, publicó una editorial donde reproduce un dato de Thomas Friedman, columnista del New York Times, que acaba de publicar un libro, gracias por llegar tarde, donde expone que hacen falta de 10 a 15 años para comprender una nueva tecnología y redactar la normativa subsiguiente. Y la tecnología desaparece en un plazo de entre 5 y 7 años. Ahí os dejo el asunto, amigos míos. Ahí os dejo el asunto. Sí, yo después diré cosas, ¿eh? Si me dejáis. Respecto, bueno, enlazando con lo que te dices, eu quería considerar tamén no texto que compartimos varias, para min, cousas que son moi fundamentais da crítica que eu faría a redes sociais. Una é o que aí aparece como o esencialismo, que o reflectías ti. Internet se debe considerar independentemente do seu uso, do seu compromiso político e económico, e de algún xeito, dado que unha ruptura que había antes, o que había antes e o que hai agora, unha especie de ruptura que está por riba incluso da historia. Non hai, mire, o que me vai a contar vostede de antes se non ten nada que ver co de agora. É unha especie de... a mesma, como se di, a mesma ruptura ten a súa historia, pero Internet, as redes sociais pretenden ter unha especie de esencialismo que está por riba do ben e do mal. Ese é un punto. Hai outro punto que está relacionado ca persoa humana. Eu penso que a mí me pon de punta cecais porque eu utilizo moitos datos para saber, pois nas colisións se producen millóns de partículas por segundo e cada un ten varias características, o seu momento, a súa enerxía, etc. Entón eu sei un poquinho tratar datos e resulta que as redes sociais, de algún xeito, calquer aspecto da existencia humana se mide, se analiza, se comparte. E de aí ven os algoritmos, o Big Data, a minería de datos, e iso primeiro, e ademais se sacraliza a quen sabe de algoritmos e de Big Data e de minería de datos.
Cando, en principio, o que fai a primeira cousa é que os seres humanos temos creatividade e estamos abertos ao inesperado. E os algoritmos asesinan a todo o que ten que ver ca creatividade e co inesperado. Pero, ademais, os algoritmos o que fan é clasificar. E para, dado que na rede pois aparecen multitude de datos que están compartidos dun xeito, diría que, bueno, que sen inconsciente, pero o que fai ese tratamento mediante algoritmos de todos esos datos é prácticamente clasificar as persoas humanas, os obxetos, de tal xeito que un pode decir que fulano de tal é o código de barras tal. E iso quere decir que ten as súas propiedades como ten todos os obxetos. Si se pega por aquí a tal obxeto, probablemente reaccionará de tal xeito. Ademais, se pode medir a súa probabilidade. De tal xeito que se reduce as persoas humanas a un código de barras. A pregunta, quen son eu? Pois a resposta é un código de barras. É un pouco crudo, pero é a miña crítica fundamental. Dixen a primeira o esencialismo, a segunda, que dun xeito, bueno, moitas veces consciente, se está reducindo as persoas humanas a código de barras. E despois, xa se dixera para min, é que tamén non se di, pero de algún xeito hai palabras que están sacralizadas. A ciencia estaba sacralizada, agora eu penso que, bueno, que está históricamente dende xa o século XIX, tivo todo un proceso de evolución e de crítica, pero agora hai outro que está sacralizado, que é a innovación. No texto que distribuíras decías que un análisis feito en Suecia sobre, digamos, sobre a palabra innovación, pois prácticamente o 80% das veces se refería a ela de xeito positivo, e críticas había moitas menos. E de algún xeito a innovación, como todas as cousas, pode ser boa e mala, pero cando se fala de innovación somente se fala de cousa boa. Poño un exemplo, aquí non sei se hai, non hai, pero innovación educativa. Cando se fala de innovación educativa se fala moito. Eu sempre digo que hai 80 facultades de ciencias de información en España, xa que logo hai un montón de falar de eso. A innovación educativa sexa en calquera etapa, eso é positivo. Mire, usted innova. Mire, perdone, pois non, por agora non. Pero mire, usted é que un berza. Usted non está a tal. Xa que logo as miñas, eu fago fincapé fundamentalmente, xa falo, deixo de falar esencialmente na miña crítica do esencialismo das redes sociais. Estou falando a crítica, podo falar tamén, digamos, de cousas positivas. Entre outras cousas, eu estou sempre ligado ao Centro Europeo de Partículas Elementais, que, entre outras cousas, creou a web. A web provén do Centro Europeo, eso sí, sen cobrar nun céntimo. Eu penso que non foron conscientes de que non cobraban un céntimo pola utilización, pero se utilizase, se cobrara, todos os presupostos do CESTI estarían cubertos e seculan por sempre. Pero en calquera caso, a miña crítica é fundamental que a cuestión do esencialismo que aparece na internet. A segunda cuestión, a de algún xeito reducir a persoa humana a un código de barras debido á potencia dos algoritmos e de Big Data, e tamén destruir a creatividade e a abertura ao inesperado.
e despois a terceira, sacralización de determinadas palabras, como pode ser innovación, pero se poden atopar outras, no xeito de actuar dos adoradores de redes sociais. A verdade que, dende o punto de vista político, pois, aínda que a propagación de internet, etc., e a utilización é masiva, pero eso non quere decir que non haxa unha proporción moi fundamental, que en España é do orde do 15-20%, e depende no mundo rural é moito máis grande, que non o utilizan, que tamén depende da idade, por suposto, pero non se utiliza. E para min, pois non hai dereito de que todo ese segmento da poboación non está, que non este nas redes sociais non existe, xa sexa para votar internamente dentro dun partido ou que sexa, non existe. Para min, esa xente que de algún xeito é das capas máis desfavorecidas, polo menos a esquerda debía de telas en conta cando fai análisis dese tipo. Bueno, pois falo. Bueno, en primeiro lugar, unha cousa que eu sempre digo, e é que eu agradezo moito que me presentedes, Carlos, como sociólogo, porque eu son por exercicio, pero por formación non teño a carreira de socioloxía. Quero aclarar isto, porque cando me quixen... Non, ás veces invítame a falar no colexio de sociólogos e sobre saídas profesionais para os sociólogos, e eu sempre empezo con este conto, porque cando me quixen colexiar non me deixaron. En España, os pais da socioloxía non eran sociólogos. Vale. En todo caso, alegrame estar no Ateneo e alegrame estar con algunhas persoas as que coñezo precisamente en razón da miña actividade profesional. Pero sí que me sinto científico social e que, bueno, levo anos investigando ahora como consultor independente neste ámbito. Bueno, vamos a ver. Estades falando de moitas cousas e eu que ademais teño diante a miña muller, que logo unha crítica feroz, falarei pouco, porque senón logo xa de volta no coche me dirán es que lo hablas tú todo e non dejas hablar a los demás. Si lo dices, por algo. Si lo di por algo será. Bueno, vamos a ver, hai varias cousas. Efectivamente, hai unha especie, digamos, de boa nova tecnolóxica e de papanatismo e de, bueno, a mí gustame decir que hai unha idolatría co paradigma técnico-científico e no caso das redes sociais é evidente, incluso con proxección política, é dicir, eu en certa esquerda que vai de nova esquerda, sorpréndeme a veces a confusión que hai en nos movemos nas redes sociais, consultamos nas redes sociais, parece que eso dache un plus de legitimidade, bueno, de legitimidade social, non? E faime gracia que no ámbito da socioloxía a veces, non por parte dos profesionais, pero xa por parte dos clientes, cando escribes un concepto sociolóxico como é o de rede social, non? Dicimos, bueno, este señor ten unha boa rede social. En un informe para Cáritas o que estamos dicindo é que ten, digamos, unha serie de recursos familiares, veciñais e tal, que poden exercer a solidaridade integral e tal. Moitas veces xa o noso cliente que está entendendo é que decimos que este individuo navega moito por internet e ten un Facebook, non? Entón, eu creo que hai unha certa tontería global con isto, eu non quero, digamos, ser trivial, pero sí que acontece que nas redes sociais e na rede, vamos a ver, intentando ser ordenados, eu creo que basicamente é unha ferramenta e é unha ferramenta para a comunicación e outras bases de coñecemento. Como todas as ferramentas, outra cosa é o uso que se faga dela. En terceiro lugar, tampouco a ferramenta é inocente, a espada está feita para matar e o arco está feito para ferir, e a torunda de algodón está feita para curar, o sea, pero bueno, podemos usala para asfixiar a alguén. É dicir, a ferramenta non é inocente, pero creo que, efectivamente, penso que estamos de acordo, non sei se está en breve, pero cualificada audiencia, aí está, en que realmente o xuicio que se debe facer da utilización da internet, incluso da utilización dos big data, é dicir, iso debe ser obxecto dun xuizo ético-moral independente, creo eu, da ferramenta en sí, e centrándose no uso que se fai da ferramenta en sí. Pero, por outro lado, creo que tamén hai unha dramatización de todo isto, porque moitas veces a información que circula por aí é tamén dun nivel de fondura, é dicir,
Bueno, a ver, hai un monólogo dun humorista, seguro que o coñecedes, onde el conta un día que sai á rúa e decide comportarse coa xente coa que se cruza como te comportas cos amigos en Facebook. Dice, vin a miña veciña, crucei a acera, enganchei na do brazo e funlle dicindo, mira, hoxe comprei unha camisa nova e ademais vou ir de viaxe, e dicir, bueno, e dice, a 6 da tarde chaman a policía municipal, este tipo está tolo e é molesto. Sin embargo, eso é o que moitas veces a xente fai en Facebook, non? Eu acabo de mudarme de residencia e de pronto, ahora vivo en Redondela e teño un fillo de 18 anos e entón de pronto a mí empezan a chegarme propostas de amistade dun montón de xente nova e tal e cual e, bueno, simplemente porque son o pai del, pero logo tamén cando ves, é dicir, o tipo de contidos que esta xente pon en Facebook ou cos temas sobre os que poderías pronunciarte e tal, a cousa tampouco vai moito máis alá de zapatillas deportivas, camisas, roupas e tal, non sei que. Sei que hai outros ámbitos onde, pois, a mellor a xente manexa outro tipo de preocupacións. Pero que moitas veces tamén a mercadoría é moi trivial. Tendo isto en conta. Claro, eu, por exemplo, nun momento pensei, mesmo como tese de doutoramento, precisamente no tema de predicción do comportamento por redes neuronais, é dicir, ao final estamos falando do comportamento electoral, estamos falando do mesmo. Isto, por exemplo, os franceses, a socioloxía francesa desenvolveu todos estes estudios sobre estilo de vida a partir dos cuestionarios longos e iso é sobre papel e cun tratamento informático posteriori, o mesmo conto ao final que vamos simplificando é o mesmo co do Big Data, non? Agora, que ocorre? E entro nesta cuestión e prácticamente quero acabar aí. A predicción dun comportamento en función dun algoritmo non é a explicación do comportamento. É dicir, eu nos libros, bueno, non os citamos, non? Pero este de Morozov, que é moi clásico, que Javier nos propuxo para ler, e outro que eu confeso que non limiteime as notas que nos pasou Javier, de Mayo Schoenberg e Kenneth Cukier, Big Data, la revolución de los datos masivos. E estes, bueno, gastan 300 páxinas falando do tema epistemolóxico. A min todo isto, sinceramente, pareceme un pouco anglosaxón, non? Sí, a ver, non nos poñemos de acordo que é ciencia, claro que non nos poñemos de acordo. Carlos Pajares, que é un científico eximio, e eu que son nadie, xa, cando estábamos para sentar, xa empezamos a discutir do que era ciencia. Claro, son científico social, e Carlos xa puxo cara de coña. Bueno, as ciencias sociales me intentan e tal. Claro, eu reivindico, por exemplo, a socioloxía como unha arte que utiliza ferramentas científicas, que aspira a verdade, que aspira a explicación e que utiliza procedementos científicos. Ciencia experimental, ciencia formal, ciencia exacta, bueno, eu creo que na medida que a pedagogía, a psicoloxía, a socioloxía, a economía mesmo, e aquí hai algún economista eximio, teñen esa tentación, penso que se equivocan radicalmente, e que, bueno, eu reivindico aí o espírito do renacemento, é dicir, claro que hai que medir, e claro que hai que pesar, e claro que tal, pero non é o mesmo. Bueno, Carlos sabe del tratamento de datos, é dicir, incluso cando decimos que unha variable é dependente e o verificamos, é dicir, estamos facendo, en termos estadísticos, unha afirmación de carácter formal, porque a causalidade última non queda explicada por unha relación de dependencia matemática ou non sempre. Que ocorre? Aquí falo como profesional, sin embargo, por exemplo, eu traballo para distribuidores de alimentación que fan tratamentos estatísticos e que están ensayando estas cousas dos ritmos con que tú reposas yogures na nevera e todo isto xa está, é dicir, automatizado e tal, pero siguen encargando estudos cualitativos. E as metodoloxías sociolóxicas cualitativas, por certo, son propias, son un invento hispano, é dicir, son un invento do mundo latino. É dicir, e se siguen utilizando para ir á lógica dos comportamentos. A base, sabedes que é dicir, isto ven, bueno, reinterpretación do estruturalismo e daquela idea que no fondo pareceme a min por moita neurociencia que botemos en riba, non sei, mellor isto é un atavismo, tampouco sei argumentalo, pero creo que non é ninguna estupidez seguir afirmando que pensamos en termos lingüísticos e que ao final, é dicir, é a forma que temos de nomear o mundo. Isto é o logos, está incluso no fundamento da nosa civilización e da nosa cultura. E, por tanto, as estrategias cualitativas intentan explicar o mundo a partir dunha sintaxe. Eu creo que debíamos de levantar a bandeira,
isto é unha obviedade que eu sempre que se me dá a oportunidade de falar en público na que insisto, creo que non é o mesmo información que coñecemento, creo que hai unha trampa que é entender que a acumulación masiva de información equivale a coñecemento, unha morea, unha montaña de pedras, de porquiaños de pedra non é a fachada do Obradoiro, é dicir, a fachada do Obradoiro ten unha sintaxe, e ten unha ideoloxía, e ten un discurso, e ten, por tanto, unha iconoloxía, e é obra dun señor, nun contexto histórico dado, que quixo facer unha representación simbólica de algo e tal. Eu penso que esta é a clave, eu non sei se estos teóricos da historia están tan fascinados coa ferramenta que perden isto un pouco de vista. E, bueno, e logo as proxeccións de todo isto son inmensas. Entrando, brevísimamente, no tema da proxección política. Bueno, claro, que polas páxinas nas que eu navego na internet e polas cousas polas que me intereso en Facebook e polas mensaxes ou polos comentarios que tuiteo, alguén pode predicir o meu comportamento electoral? Vale, pero eu creo que ese non é o gran problema ético. O gran problema ético é alguén que manexa datos das comunicacións que desde a Revolución Francesa son privadas, e iso é unha conquista social, que alguén mercadee con eso. Ora, que alguén, é dicir, a segunda parte, entón a mí faime moita gracia este escándalo, non, es que lo usaron para influir en la campaña de tal, bueno, si vostede é tan tonto que unha política que está reducida ao nivel de eslogan, é dicir, simplemente alguén, pola garabata do candidato e por 4 mensaxes, nunha cultura política de eslogan é capaz de moverte, o sea, vamos, non sei, é dicir, e non estou negando a eficacia da ferramenta estatística que pode decir este señor es de centro-izquierda e proclive a votar unha opción con matices feministas, porque isto xa se utiliza para lanzar coches ou para lanzar produtos e, por tanto, bueno, nunha determinada concepción mercantil da política lógico que se utilice para estimular o voto. Pero isto tamén interpela a persoa que se deixa, digamos, mover según, a partir de que mensaxes elementais e impulsivas. Porque o pan e circo non o inventou hai un tópico, non? Depende de onde o leas. Isto era como cando aquelas traballadoras sociais inglesas dixeron que o 10% das mulleres eran maltratadas, eran nunha área do sur de Londres. Entón, a partir de entón, hai tamén este papanatismo estatístico, dicir, a min, se o 2% das mulleres son maltratadas, a mí xa me parece un drama social, e se o 0,2 tamén. Pero entón empezaba aquela cousa, dice, non, pois, isto en Ferrolterra é o 28%, non, pois no meu barrio é o 75%, dicir, parece que unha especie de subasta da alarma social. Bueno, pois isto, Internet, el 5% del tráfico en Internet son fotografías pornográficas, non é el 20, é el 40, cada vez que busco o dato, a cifra é diferente. Pero que por internet circula moita filfa, moita cousa que non ten tampouco, é dicir, bueno, entón que os individuos que trafican, digamos, realmente, pois con isto, sexan despois interpelados, porque, bueno, non sei, é dicir, eu teño algunha persoa no meu entorno que, desde logo, o tipo de contidos, o tipo de cousas que me manda a mí, eu estou traballando só a WhatsApp, que alguna vez, que a información que manexa que farán para persuadido? É dicir, cales serán os estímulos? Pois serán moi básicos, non? Serán un palo e zanahoria. Bueno, pois, a ver, máis brevemente ainda, porque senón non vou deixar de falar. A ver, Nesto é unha... Claro, sempre existe o risco cando se fala destas cousas de ou ben adotar un punto de vista apocalíptico, non? O integrado, non? Entón, sempre é un problema porque realmente os problemas derivados, sobre todo da tecnoloxía, da ciencia tamén, porque a ciencia xa no século XIX se converteu nunha religión, ou nunha neoreligión en Europa, pero logo no século XX aparece a tecnoloxía. A tecnoloxía é un asunto que creou problemas na intelectualidade europea, non agora, sino xa nos anos 30, por exemplo, entre os intelectuais nazis, un dos grandes problemas que houve, é dicir, de Heidegger, Junger, etc., pois, en gran parte, o nazismo era unha reacción contra un nihilismo tecnolóxico.
De feito, pois, Juncker falaba, bueno, basándose un poema de Hegel, de que íbamos a ingresar na era dos titáns, na era da tecnoloxía, que iba a acabar pois, coa cultura tradicional, coa poesía, coa natureza, etc. E, por lo tanto, pois, había xa un recelo terrible contra o tema tecnolóxico pois, nos anos 30, no século pasado, non? E non había internet, nin televisión. Había a radio que era por onde que Hitler utilizou e Goebbels, pois, como agora se utiliza nas redes sociais, é dicir, que pero o problema non está na radio, nin está na televisión, nin está nas redes sociais, ainda que é verdad que cada un destes medios pois chega de forma diferente e crea, poderíamos entrar a discutir se crea unha humanidade diferente ou non, non? Pero de entrada o problema está na humanidade, non na tecnoloxía, porque o problema está en que, por exemplo, outro día lía unha señora feminista, que un discurso no que eu concordo bastante, porque era, e iso que era un discurso, digamos, radical, porque era digamos, de unha rama do feminismo que é o feminismo arredista, non? Que propón unha separación de sexos que a mí me parece moi verosímil, quero dicir, eu nin estou en contra sequera, e máis, pareceme que hai razóns de fondo para que haxa mulleres que rexeiten a sexualidade masculina por ser invasiva, digamos, por antonomasia ou por natureza, e, por lo tanto, que prevean un mundo como prevé un Proust, no caso dele interesadamente, con dous sexos vivindo por separado, non? Cada un no seu continente. Iso non me parece un mal, me parece unha opinión máis e hasta pode verosímil. Eu non a vou ver, pero bueno, non me parece mal. Pero o que sí me asombrou foi outra cousa que engadía que ten que ver con isto da mitificación da tecnoloxía, e é que dicía que era inconcebible que nesta altura da civilización os humanos nos sigamos reproducindo cun método tan primitivo como o dos cans, ou das vacas, ou dos bois, é dicir, unha cousa, dicir, bueno, pero como é posible que sigamos cando o normal é que a tecnoloxía actual permitiría fabricar ovellas doli, é dicir, permitiría fabricar individuos de forma moito máis perfecta, con menos defectos, e ademais con moito menos problemas de intendencia, digamos, non? Entón esta persoa viña a dicir que non podemos permanecer na animalidade, digamos, sexual, pero podíamos engadir que nos alimentamos tamén e comemos e defecamos igual que os bestas preadamitas, cousa que é inadmisible. Entón, esta muller, o que estaba propoñendo é un mundo feliz de Huxley, que é un mundo onde se alimenta a xente con as pastillas, é onde efectivamente se fabrican os individuos nunha fábrica, dependendo para, pois aquí hai unha fábrica para fabricar albanéis, outra para fabricar camareiros, etc. E analistas de algoritmos tamén, exactamente. Entón, que ocorre na novela de Huxley? Pois o que ocorre é que de repente hai un fallo mecánico, sale un individuo raro que se nega a integrarse nesa sociedade perfecta onde tomas unha pastilla e eres feliz, e onde todo está regulamentado, e acaba por converterse esta persoa nun salvaxe, e por buscar os salvaxes que viven extramuros da civilización, onde a xente sigue parindo con dor e pasando por todas as maldicións bíblicas, de tal maneira que o libro de Huxley é unha apoloxía reaccionaria, en realidad, porque contra se nos fixamos todas as novelas utópicas do século XX, tanto a 1984, que no fondo é unha denuncia do control absoluto e tal, como as de Huxley, son digamos que novelas románticas que reivindican ao contacto ca natureza, digamos, é o que temos de animais, é o que temos de seres primitivos, e que, por tanto, son unha reacción contra os excesos tecnolóxicos, non? Bueno, efectivamente, por lo tanto, o tema este é un tema que preocupa desde hai moito tempo, e as redes sociais o único que engaden é un elemento que isto sí que creo que é peculiar das redes sociais, que non se producía, por exemplo, na televisión, porque a televisión tamén movía as eleccións, a televisión é un instrumento electoral incluso o mellor máis poderoso que ou tan poderoso como as redes sociais, non? E a radio antes da televisión. Entón, o problema non é que se poda manipular a opinión pública das redes sociais, o que ten de específico as redes sociais, o que ten de específico é que as redes sociais son interactivas.
É dicir, en realidad son máis democráticas que a televisión, porque a televisión é máis vertical, a televisión era, que vías, nós, por exemplo, lembramos a televisión en blanco e negro dun estado que era un estado fascista, pero que por outra parte tiña aínda a idea do despotismo ilustrado e entonces poñían os teatros en Estudiuno para que a xente se formara, etc. E desde logo non, a televisión franquista tiña, entre comillas, unha calidad cultural moi superior a que ten a da democracia mercantil, non? Non había na televisión franquista salvados, bueno, algúns personaxes que hai agora na televisión, pois sería absurdo que aparecer. Entón, que pasaba ali? Bueno, pois que ali había a idea de que existía unha autoridade e que, por lo tanto, que existía unha cultura que tiña un valor e que, entón, lógicamente, intentaban adoctrinarnos neses valores, non? Mentras que acontece agora? Pois o que acontece agora é que as masas emancipadas polo mercado, como o mercado é unha instancia anticanónica, porque o mercado non pode admitir que Mozart é superior a Julio Iglesias, porque se admite unha superioridade está limitando o mercado. É dicir, o mercado ten que ter a capacidade en todo momento de converter a merda en ouro e ouro en merda, e viceversa. É dicir, de converter unha novela calquera en unha cousa de Shakespeare e a semana seguinte ao revés, non? Porque senón fracasa, non? E ademais está basado na obsolescencia, ten que vender cada semana un produto, non pode, porque se a xente sigue escoitando a Mozart toda a vida, entonces pois non hai mercado, non? Por lo tanto, o mercado é anticanónico, non admite ninguna xerarquía. E entonces que ocorre? Que as masas emancipadas polo mercado non admite ninguna xerarquía. E entón, o que hai de novo nas redes sociais é que están cheas de Shakespeare, están cheas de Platóns, están cheas de Aristóteles, oxe a xente creese máis sabia que nunca. Oxe é moi difícil falar coa xente porque hai un montón de individuos que son competentes en casi todas as materias, porque se lle falas de medicina, xa leron 50 páxinas, teñen unha opinión sobre as vacinas, unha opinión sobre tal, que como se foran médicos, non? Ainda que sean opinións infundadas, porque o mellor se é de filosofía exactamente igual. Entón, claro, isto é un problema porque, por exemplo, os que sodes, eu xa me retirei, pero os que sodes profesores, pois, se as masas non admiten o cano, os alumnos tampouco. Entón, digamos, bueno, pero usted, que autoridade ten vostede para explicarme aquí? Porque, claro, o magisterio tradicional basábase na idea de que o mestre sabía máis que os alumnos. Non? Pero, actualmente, a idea é, incluso a mellor a contraria, de que o mestre, ou como moito, é un mecánico que sabe manejar un aparato para encender o computador, non? É un coaching formativo. Exactamente, é un coaching. Bueno, porque é un coaching. O coaching xa, que é un asunto sacado. O Limonte, tampouco... É un coaching, o coaching formativo. O coaching é curioso porque eu teño asistido a cursos de mellora de innovación educativa, no que o único elemento innovador era que nun momento dado estaba o señor explicando ali como había que ser un bo profesor, e de repente dicía, bueno, vamos descansar un momento. Entón poñía un disco de La Fillera e bailaba toda a sala. Entón, bueno, quero dicir que non no tema da innovación, pois tampouco non sempre, moitas veces é pura... É La Fillera de superior. Bueno, La Fillera de superior Fluviense, e por tanto eu que decidí que era La Fillera, pero non vin a relación entre bailar un rato e La Fillera e a, porque, bueno, nas nosas clases, nós tuvamos compañeros, Javier tamén tuvo un compañero, nós tuvamos un compañero que cantaba habaneras na mitad das clases, o sea, non era, por tanto, era un profesor que se adiantou moitas veces moitos anos en innovación educativa, non? Eso sempre se fixo, sempre se tratou de entretener a xente como cada un dos seus... Claro, eu non canto, pero Xavier pode cantar e que canta moi ben, e xa está, non? Eso me parece moi ben. Entón, todo o asunto termino, que o que me preocupa a min é si, efectivamente, isto crea algunhas psicopatías. Por exemplo, eu teño un amigo que ten un fillo que veu estudar a Santiago e resulta que, ao final, bueno, un alumno que era moi brillante durante o bacharelato e tal, e incluso destes que dicen que ten altas capacidades e tal, e cando terminou o curso, volveu e suspendera todo. Entón, claro, dixo, pero que fixeches? E o que fixera é que non salira da habitación. Excepto para comer, para repoñer a... Pero meteuse na habitación, non se relacionara nin cos compañeros del piso. E, por suposto, foi incapaz de facer unha rede social, pero real, na facultade, non? E agora, hai un problema tremendo, que resulta que o rapaz, cal é o problema? Que como non ten ninguna capacidade de concentración, porque estuvo sempre
metido no tema sempre colgado do ordenador, é incapaz de estudiar máis de 5 minutos. E entonces, como é un tipo de altas capacidades, no bachillerato non tuvo ningún problema, pero ao chegar á facultade resulta que é imposible, por moi xenio que seas. Entonces, ahora, que pasa? Pois ahora hai un drama. Ahora hai un drama porque resulta que, en ese caso, sí que é un produto da forma de alienación, non? Porque ao mellor se fora un teleadicto, tería outros problemas, pero non tería o problema de ser incapaz de permanecer, de ser imperativo, de ser tan imperativo intelectualmente que é incapaz de concentrarse 10 minutos nun discurso, non? Entón, o que me preocuparía é se de repente empezan a aparecer individuos ou empezamos a fabricar persoas deste terror, non? Pero epistemolóxicamente, isto é outra dimensión, super preocupa tamén, é unha cousa que me preocupa, porque claro, eles din que atenden, pero eu creo que atenden superficialmente. Esta anécdota é real, hai 3 horas, saindo de casa, o meu fillo estaba deitado no sofá, vendo a tele, e estaba cun ordenador atendendo a un vídeo dun tipo que falaba en inglés, e falaba dunha trivialidade, ademais, un tema de moda e tal, porque... E digo yo, coño, estás atendendo a 2 cousas? Dice, no, bueno, estou atendendo realmente a 3. Pois xa sabía por onde iba a coña, porque estou con móvil whatsappeando con non sei que. Digo, bueno, claro, o sea, non sei cal é ese nivel de aprensión do que recibes, de comunicación do que envías, porque son uns virtuosos, vamos, isto é como pianista, claro, que ten unha sinapsis especial para manexar cada man, porque a mí é que me parece alucinante, vamos. Bueno, pues, no, eu, bueno, quería intervir un pouco, primeiro, pues, para agradeceros a vosa presencia aquí e os temas que plantexades, que son temas todos de moito calado, non? A min, especialmente, efectivamente, atendendo a primeira das intervencións, hai un tema que ciencia, tecnoloxía e democracia, non? É evidente que a ciencia e a tecnoloxía, sobre todo, sufrido unha importante transformación nos últimos anos, non? Sobre todo a aceleración que se chama do cambio tecnológico, que implica modificacións en todo tipo de organizacións. Evidentemente, nas empresas, en primeiro lugar, os novos instrumentos tecnolóxicos, as novas tecnoloxías, obligan a cambiar a organización, a estrutura empresarial para adaptarse, lóxicamente, a esas novas tecnoloxías, non? Bueno, no espacio público, no sistema democrático, a nivel xeral, é evidente que esta aceleración do cambio tecnolóxico, das novas tecnoloxías, implican necesariamente un cambio, unhas modificacións da propia estrutura democrática que hasta o momento deu funcionando. Eso, a mí me parece que é un tema que primeiro, para adecuarlo aos novos sistemas de información, as novas tecnoloxías, en segundo lugar, para controlar a propia potencialidade dese novo mundo, dese novo espacio informativo e comunicativo e demais, que son internet, que son as redes sociales, que son o mundo da información, non? E a mí me parece que ese é un tema onde a resposta política, a resposta de todos, evidentemente, de momento vai moi por detrás dos enormes procesos de cambio tecnolóxico que cada vez son máis acelerados. Estamos vendo nos propios instrumentos que posibilitan que cada unha das persoas prácticamente teña unha enorme potencial de capacidade de información e de comunicación. Estamos vendo como nos teléfonos móviles, fundamentalmente, onde cada 5 ou 6 meses quedan obsoletos. Evidentemente que todo isto é o que en este momento está facendo unha crisis en general dos sistemas de representación, dos sistemas democráticos e dos sistemas de información e de relacións, porque evidentemente digamos, os novos paradigmas fan que prácticamente cada unha das persoas teña, por así decirlo, evite esa relación con o conxunto da sociedade para intercambiar posicións en profundidade, para achegarse a debates, a reunións, aos esquemas tradicionales polos que nos movíamos hasta agora. E, por
por lo tanto, a mí me parece que aí vamos moi por detrás, sobre todo nos sistemas públicos, tanto de ensinanza, non? Un pouco para diferenciar eso de información non é coñecemento, evidentemente, eso ten que vir desde a escola moi, en fin, moi ben marcado, como a hora de reorganizar o conxunto da nosa sociedade democrática con os potentes instrumentos tecnolóxicos que nos últimos anos, sobre todo, pois han posto de manifesto. Sí, bueno, tamén quería facer unha reflexión, me parece moi interesante o tema e ademais hai unha sección do Ateneo que traballa justamente sobre isto e eu, vamos, o que quería destacar é que efectivamente hai unha serie de conceptos como son a tecnoloxía e a ciencia, a democracia, a liberdade e a intimidade da persona que sempre foron bens escasos na civilización. A democracia sempre foi unha aspiración de prácticamente todos. O avance tecnolóxico sempre estuvo limitado por os recursos, por cantidad de cousas. E realmente a liberdade individual e a intimidade sempre estuvo cuestionada polo poder de todo tipo, político e económico. É dicir, que nunca realmente a sociedade estuvo ben nesos conceptos dos que estamos falando agora, non? Evidentemente chega unha nova era, porque isto é un cambio de era totalmente, as autopistas da información que anunciara fai 25 anos Clinton e que parecían que era unha cousa que estaba moi lonxe e que iban a tardar tempo en aterrizar, pero que en moi pouco espacio de tempo afectaron a ciencia, a tecnoloxía, a educación e fundamentalmente a expresión, que cambiaron totalmente a forma de comunicarse, e realmente eu creo que hubo moi pouco tempo para asimilar ainda todo este cambio que supón esta modificación. Hai que dicir que a tecnoloxía, o diseño tecnolóxico nunca foi acertado, é dicir, sempre o uso social da tecnoloxía a que cambia. Vamos, lo vemos na historia, a radio naceu para comunicar os barcos. Nunca Marconi pensou que a radio iba a ser para un medio de comunicación. É dicir, Internet foi concebido realmente como un medio de comunicación militar. Nadie pensaba que iba a pasar todo isto. Eu creo que había que diferenciar moi ben o que é Internet e o que son redes sociales, porque non se debe confundir todo. Por unha razón moi clara, porque en Internet está o ocio, o negocio e a comunicación. Pero nas redes sociales realmente o que funciona é outro tipo de factores. Nas redes sociales están personas que se queren comunicar entre sí porque teñen uns intereses comuns. Eu creo que eso pode ser bon ou pode ser malo. E pasa igual co Big Data. O Big Data, evidentemente, é un elemento de control económico, pero é un elemento moi útil. Eu outro día estaba buscando un libro que non encontraba e aos 2 días me aparece un libreiro en Argentina que ten o libro. Por que me sale a mí un anuncio na miña web dese libreiro? Evidentemente porque busquei en Google ese libro. Eso é a autorización do Big Data con unha utilidade práctica que para mí é moi interesante e que posiblemente se non houbera isto na vida chegaría eu a ese libreiro. É dicir, que estamos nun cambio que ten aspectos positivos e aspectos negativos, pero o que non podemos negar é que o poder político perdeu gran parte do control social sobre os individuos e sobre os colectivos. Eu creo que nestes tempos é moi difícil manter unha situación de dictadura. A dictadura de Franco con redes sociales e con internet sería impensable, igual que teñen problemas nos países que sosteñen réximenes aínda autoritarios, como é o caso de China, en donde realmente están poniendo tantos obstáculos e tantos frenos a redes sociales e a internet, non para que os ciudadanos vivan mellor, sino para que non se enteren. Por lo tanto, eu creo que estamos nunha dimensión en donde a partir de agora evidentemente se van a desenrolar moitísimos cambios de relación social
E un fundamental que a mí me preocupa e é, por exemplo, a, podríamos decir, descolocación na que están os medios de comunicación. Por qué? Porque perderon a hexemonía, eran realmente os que controlaban, dependentes do poder político ou do poder económico, a comunicación unidireccional. O que decía tamén Vieito sobre o papel da televisión, que foi un papel de intentar realmente condicionar a grupos sociales a través dunha programación. Eu creo que a veces, cando falamos das redes sociales, somos un pouco estreitos de mira. E hai que ver isto, o que está sucedendo a nivel mundial. E hai que ver a explosión da comunicación a través de Internet en sociedades que nunca tuveron ni siquiera medios de comunicación tradicionales. En América Latina, en África, en Asia, bueno, eu conozco proxectos de comunicación que son absolutamente encomiables, pues, por exemplo, unha radio lapona, en donde conecta unha comunidade que viven a cabalo de 4 ou 5 países, que ten unha extensión brutal e que teñen un medio de comunicación en internet que sería impensable en outros tempos, e servindo unha comunidade con unhas características moi concretas e, evidentemente, creando redes sociales para eses colectivos. Por lo tanto, hai que ser un pouco amplios e ver que na rede está o ben e o mal, como está na sociedade. E están os bons usos e os mal usos. Pero estamos nun cambio de paradigma total que aínda está por redefinir, porque o uso social é o que vai a facer eso, e hai que pensar tamén que moitas das partes negativas están provocadas por aqueles que perderon a hexemonía. Por exemplo, as alcantarillas do Estado hoxe non son policías que andan por aí, hoxe son centos de personas que están na rede creando noticias falsas, creando isto, contrapoñéndose aos que se expresan públicamente. En ese sentido, pues, os cambios son moi grandes. E o vemos en cada acontecemento. Onte mismo unha selección a rector aquí, que os resultados non se explican se non se entende a acción en redes sociales. E Carlos seguramente o sabe mellor que ninguén. É dicir, como, evidentemente, os propios sujetos de selección se expresan libremente por primeira vez e rompen os canales de comunicación habituales, que antes eran os medios de comunicación, as notas de prensa e demais. É dicir, eso vai contra a libertad do individuo, vai contra a democracia? Eu creo que para nada. Para nada. E, evidentemente, claro, a tecnología permite un maior control do individuo, pero o individuo históricamente sempre estuvo controlado polo seu patrón, pola súa familia, polo Estado, por todo o mundo. Nunca vivimos unha situación de maior libertad que a de agora. É unha reflexión así collida polos pelos, pero, bueno, me parece que hai que decir. Isto Cecais, digamos, eu estou totalmente de acordo con Xosé Ramón. O que pasa que Cecais, eu na miña intervención puxen justamente a nota dos peligros fundamentais, é dicir, que esencialmente era, bueno, xa o dixen, non vou a repetirnos, o esencialismo e despois a clasificación. Por suposto, ese uso mal das redes sociais. E, por suposto, hai, como ti moi ben dixeras, o uso positivo, como absolutamente todos os obxetos que pode haber neste mundo. Se pode facer uso positivo e uso negativo, e despois usos que non se poden ni calificar de positivos ou negativos, que son, bueno, que veremos. O que sí é que ten unha potencia moi grande, e iso que quere decir é que o uso malo tamén é formidable, entre outras cosas porque pode anular totalmente as persoas e o tratamento das persoas, pero iso quere decir que ten tamén o seu contrapartida, que ten no uso
positivo e pode contribuir, por suposto. Eu non entraría máis na, digamos, na liberdade no mundo occidental, senón máis en outros mundos. E moito ben se pode facer en África. Yo quero polemizar con isto. Eu quero polemizar. A ver, tamén quería polemizar, pero aquí el señor quere decir. No, simplemente suscribir todo lo que dijo José Ramón, pero quería añadir un aspecto, José Ramón, de datos. La gente que comparte datos en Ito lo hace voluntariamente. La gente a lo mejor no es consciente del uso que se hace de esos datos. Pero los datos que, las consultas que hacen hoy, las hace porque le da la gana y porque quiere. Y a lo mejor no sabe el uso que se le va a dar, pero nadie lo niega. Es decir, lo peligroso sería que datos personales, como son los datos médicos, los datos económicos, circulasen voluntariamente. Esperemos que eso esté suficientemente protegido, que tampoco estamos muy seguros. Pero los datos que nosotros colocamos en una red, Facebook, lo hacemos porque queremos. Y claro, el Big Data es el paraíso del estadístico. Yo soy matemático, ¿no? El Big Data es el paraíso del estadístico. Ahí no existe muestra, trabaja con toda la población. Desaparece la estadística inferencial, queda la estadística descriptiva, además tienen todos los datos de toda la población y es el paraíso, claro. Para un estadístico es maravilloso. Pero hay una cosa que é moi importante. Cando realmente unha tecnoloxía avanza, no uso social non somos conscientes dos peligros hasta que empezan a pasar cousas. Cando se lanzou o automóvil, a cantidad de atropellos e mortes que había era terrible. No, e tamén as medidas negativas, a electricidade, cando se las empezaba aldeas que non querían pois os indígenas morrían porque non sabían defenderse daquelo. Pero enseguida aprendieron que había que esconderse porque te mataban a 100 metros, non? Ahora mismo estamos nunha etapa de aprendizaxe tamén e de saber que non todo o podemos poñer na rede e que temos que aprender a defendernos desa historia. Por eso lle dou tanta importancia ao uso social, porque aí o uso social avanza ainda máis rápido que a tecnoloxía. Xosé Ramón, como miras para min, non sei se que te... Bueno, eu coincido moito con moitos dos análisis que fixetes. No, digo, eu non sei se foi un apocalíptico, eu non quería ser apocalíptico e en ese sentido, vamos, concordo co que estás dicindo. Eu simplemente digo, a min, admitindo que esa libre comunicación, vamos a ver, hai unha especie de utopía progre 68era que moitos de vos viviches en propia carne e a que eu son un parvení, é dicir, un tipo que chega tarde, que era aquela idea de soñar un pouco unha democracia basada en que todo o mundo iba a estar moi informado e todo o mundo iba a ser moi culto. Eu fago unha emisión de radio para crear afición a un determinado tipo de música desde hai 18 anos e o fago gratis et amore, porque crees naquela cousa, bueno, pues moi de Ateneo, de decir de que, joder, de que isto fai as persoas máis persoas e máis sensibles e, por tanto, máis libres e tal. A mí o que me dá pánico, non digo as redes sociais son eso, internet é eso. A mí un problema que isto ten, e haberá que ver como xestionamos, é a tiranía da mediocridade, o que tú de maneira tan descriptiva decías, bueno, Mozart e Julio Iglesias, bueno, e cousas infinitamente peores, porque hai veces que, por exemplo, son materia musical e dices, coño, pero que estamos volvendo, isto é unha involución, estamos volvendo o tipo aquel a 4 patas ou tal, porque isto xa é unha cousa super esquemática e, bueno, pues algo desto hai. E entón esa democratización que ten ese lado positivo ten tamén ese lado, é dicir, ese lado negativo, porque entón é a horda, non? E a horda tampouco é a democracia ateniense, é dicir, a horda asamblearia proclamando a Alarico ali o pé dun carballo e tal, non é exactamente tampouco a democracia ateniense. Bueno, si eu quería polemizar, poñéndome a política, non sei a forma de polemizar. No, eu iba a decir algo. Non deixaste de falar a cara. Non, é o único que quería sinalar é que, bueno, unha da característica máis así de uso de redes sociales e todo isto é a velocidade que alcanzou isto. E isto asusta moito. O sea, que decir, se miramos 20 anos para atrás, que é alucinante, o sea, que empezábamos co correo electrónico, o sea, que nos parecía unha cousa maravillosa. Resulta que ahora estamos falando do Big Data. A mí o Big Data, en principio, como a miña de formación estatística, me parece unha cousa maravillosa. Maravillosa no sentido de que hai un montón de información a disposición e que iso pode dar, o sea, a súa boa utilización é unha cousa estupenda. Para iso se necesitan os algoritmos.
porque moita información sin ordenar é desinformación. Quer dizer, eso non sirve para nada e desinforma. Para iso tes os algoritmos. Os algoritmos a mí me parece unha cousa moi útil, porque axuda a organizar a información. E, bueno, só que quero dicir que me pareceu un pouco as intervencións un pouco pesimistas en canto a como vai o mundo, e creo que bueno, que as redes sociales ben usadas poden beneficiar a moita xente. Creo que, bueno, en ese sentido non me parece unha cousa tan terrorífica que eu estou totalmente de acordo, pero quero decir que tamén a xente debe de saber que os departamentos máis importantes de Big Data son que están cheos de matemáticos e de físicos e non de economistas e non de matemáticos. O Banco Santander, number one, o Banco BBVA, number two, e así podo seguir. O CNI, number three, e así podo seguir. Simplemente digo eso. E a min, por suposto, porque o Big Data é prácticamente a miña profesión, eu son físico teórico, pero sei moi ben, e tamén pasar Big Data a evolución diferenciada. Eu o que insistía en que efectivamente vamos por detrás do punto de vista de organizar o control, de alguna maneira, o propio sistema a nivel social de esas novas tecnoloxías que nos ofrecen unha gran potencialidade, é evidente, pero é evidente tamén que precisamente por esa gran potencialidade e polas posibles desviacións que podan ter, teñen que ser obxecto de algún tipo de consenso, de algún tipo de regulamento que non as mate, que non mate, digamos, as súas potencialidades, pero sí que, de alguma maneira, as regule, as controle. Eso ten que estar en manos do conxunto da sociedade a través da súa representación política, non pode haber outra. Eso é. Bueno, eso é moi complicado porque para empezar habría que teria que haber un Estado mundial. Claro, é que evidentemente o proceso películas de ciencia ficción como Star Trek, o proceso de internacionalización das economías das nacións políticas empezou xa hai moitos anos. Ahora en este momento estamos nunha etapa de globalización, obviamente, e a necesidade de un goberno mundial. Eso está claro. Ahí es donde vamos muy por detrás dos procesos de transformación tecnológica. A ver, Isabel, tú queres... Eu quero polemizar. O que pasa que eu son un home decimonónico de mentalidade, non? Entonces, para empezar... O século XX. Non, decimonónico. Ademais, vou cara atrás, xa non vou cara diante. Cada vez que saco o meu móvil en clase, os alumnos queren facer unha colecta para mercarme un trebello que se chama dispositivo inteligente. Bueno, vou polemizar. Primeiro, supoño que é unha característica democrática que eu saiba cal é a información que se ten de min. E canta máis transparencia xa sobre este dato, millón. O que está a acontecer agora é que non é así. É dicir, é que todo o meu comportamento que pode ser digitalizado, é rastrexado, é guardado e é utilizado para motivos que eu non explícitamente non concedí. Eu teño a miña posición controlada 24 horas ao día. A miña posición controlada. Teño un perfil de compra que sabe un carallo, as tiritas, o que compra, non? Con eso saca o meu perfil sanitario, é dicir, vanse que mercar información sobre a saúde pública todas as grandes empresas que teñen que facer programas de contratación, por suposto. Despois está o asunto de que os algoritmos están completamente, pero son privados, pois teñen empresas privadas. Eu non sei o algoritmo que me está a contar a min, non sei que datos recolle.
E, hasta onde eu sei, cando isto se lle pediu as compañías e todos os xueces fallaron a favor de que, oiga, isto é unha propiedade privada. Bueno, claro, moi ben, pero es que... Sí, bueno, non sei. No, te poño unha puntualización. Sí, no, puntualización. Hai 15 anos se conocía un xestor de seguros aquí nesta ciudad que ibas a facer un seguro de vida e te decía que volveras dentro de 3 días. Sí. Inmediatamente, el tiña o seu contacto no hospital que lle pasaba todo o teu expediente sanitario e entón te facía ou non te facía o seguro de vida en función... E eso estaba bien. É dicir, eso sempre funcionou. Bueno, hombre, de unha forma ou de outra. Bueno, non sei que sempre funciona de forma... Ahora, con leyes de protección, que antes non había. Non sei que te diga. Non sei que te diga. Esto se va a dar ou non se va a dar? Se va a comprar y vender esta información o non? La información sobre mi perfil sanitario, la información sobre mi perfil ideológico. Cuando yo abro un libro en Kindle, saben las páginas que leo, saben lo que subrayo, saben el tiempo que le di, pero yo no quiero que se sepa. Vamos a ver, es que esta es la cuestión, coño. Yo, como usuario democrático, no me da la gana de estar localizado. No me da la gana de que recojan información de los que hago. Puedes no estar localizado, ¿eh? Claro que pueda, no. Pero entonces entramos en las vigencias sociales, porque una cosa es, claro, la libertad no se da abstracto. La libertad se da en función de las vigencias y los usos sociales. Y las vigencias y los usos sociales pagan un precio. Voy a poner un ejemplo tonto. Yo soy del coro en el que canto, que vuelvo a decir así como canto no coro da Sinfónica de Galicia, hai 85 cantantes. Cantos non teñen WhatsApp. Eu. Pero eu xenero unha molestia. A señora encargada de pasar, por certo, o sistema canalito e tal, tense que acordar de que eu estou aí porque son o tipo raro que non quere estar conectado. Claro, pero entón a miña... Es dicir, eu non estou nunha situación paritaria respecto aos meus compañeros. É dicir, eu asumo un costo. Me convierto nun tipo extravagante. E isto é unha forma metafórica de plantexar unha cuestión de que a liberdade non se plantea. Isto se plantea nun contexto de visencias sociais. E as visencias son visencias porque teñen vigor, que dai ben a palabra, teñen peso social. E conducen oriente a un comportamento. Eu teño alumnos bueno, que esa é outra, eu teño alumnos de 14 a 18 anos. ¿Sí? O móvil para eles é a extensión do brazo, é dicir, non pasan ningún minuto sin o móvil, porque cando non están con móvil, están, isto é unha cuestión de visencia social. Dillo rapaz, ti eres libre, te collelo non collelo, o carallo, claro que son libre, pero que resulta que todo o meu contexto social está pesando nese sentido. É que falar de liberdade así, como descontextualizada, eso é moi fácil, pero resulta que, efectivamente, as sociedades non se artellan así. Non se artellan así. Non tenía televisión. Os meus rapaces, bueno, además, este ano estamos a facer unha investigación, que por certo é interesantísima por esta pregunta. Quisemos facer un experimento de privación de móvil no meu instituto. Falei con 187 alumnos. Tiven taquicardias. Ai, profe, por Dios. Bueno, pero vamos, poñase mal y carallo que se me desmayaba. Perdón, en clase. ¿Cómo? ¿Uso del móvil en clase? No, mis alumnos intento que non usen el móvil en clase. Vou te dicir unha cousa. No, Cando eu vexo un alumno atento, é que está como... Pero bueno, se te usas o móvil en clase, entón, direixe que, eu digo, porque eu tampouco permitía, pero os alumnos a min víame como eu vía que era rapazo crego vello da miña parroquia. Pero yo defendí el uso de inhibidores para los móviles en el aula, ¿eh? Bueno, bien, pero... Eso é ir contra eso, é como poñerlle portas ao campo. Pero eso que cambia, cambia o modelo educativo. No, cambia a idea de liberdade. Cambia que cando tú falas de liberdade non se pode falar en abstracto. Hai que falar no contexto social. Eu teño que dar clase con 40 monstruos ou 50 que teñen un ordenador encendido. E cada vez que tú dices unha cousa, van a Google ou ao buscador que les utilicen a contrastar que o que ti estás dicindo é certo. Lógicamente, 50 personas buscando encontran moito máis do que ti podes saber na tua vida. De forma que o mellor te das unha referencia bibliográfica e xa eles teñen un libro posterior que é moito mellor que iso que tú estás falando. Co cal, ao cabo de 2 ou 3 anos, dando ese tipo de clase, a que conclusión chegas? Que a clase teñen que dar eles. E que tú que tens que ser realmente o motor para que aflore o conocimiento aí nesa aula. Dependendo do contexto. Isto cambia totalmente a forma de transmitir as cousas, o conocemento. Tú non podes ser aí o centro de todo, non. Tens que ser realmente o que estimule
que aí se produzca realmente unha reacción positiva de... Yo creo que no fondo estamos de acuerdo. Eso es evidente. Son matices, Eso es evidente. Ahora, son adversativas. Eso es evidente. Yo no quiero Eso es evidente. Ahora, eso es evidente. Ahora, Yo no quiero que ten consecuencias, eso ten consecuencias. Porque ten utilizando consecuencias. unha rede que era gratuita. Os avances técnicos, todo avance, todo o progreso ten Cuando empezó por los suposto ten perdas, eu sosteño que todo avance, por incluso falando dos positivos, falando dos avances positivos, todo avance positivo, e por suposto eu creo no progreso, é dicir, non son partidario das vacinas, non, porque entre outras cousas, pois, porque non existían cando eu era neno, pois, é dicir, non estou a favor de pero entendo, efectivamente, que os avances producen teñen tamén unhas perdas, e hai que asumir as perdas. Por exemplo, o que ti falabas antes do mainstream, da vulgaridade, do hospital, isto é unha cousa que non é imputable ás tecnologías, é imputable ao uso do mercantil das tecnologías. Pero, efectivamente, é imputable en última instancia a humanidade. Que acontece? Que acabo de expoñerlo el. Efectivamente, eso é así, pero entón, que ocorre? Que un profesor, por exemplo, vamos a pensar nun profesor, Mr. Nabokov, cando daba clase en Cornell, non? Se os seus alumnos estivesen hoxe en Cornell, pois pensarían que Mr. Nabokov é un tipo de unha mona, non? Dirían, este que con a non? Mirarían ali, tal, publicou... Quero dicir, non comprendes? Quero dicir que a toda a xerarquía intelectual que se supuña na que se basa o Logos que ti falaches, non? Porque o Logos, eu, por exemplo, unha alumna miña, preguntou un día, cando daba a clase, bueno, estaban falando entre eles, non? E saliu a palabra alma. Entonces, de repente, que como a rapaza non sabía o que era alma, dirixios a mí, senón xa non me preguntaba, non? E dixe, vai, o profesor, pero isto da alma, onde ven? Entón, dixe, bueno, pues isto de Platón, pero como de ben? Dixe, sí, do século V, VI antes de Cristo. Dixo, non me digo, bueno, entonces nada, iso é unha tontería. Claro, efectivamente, claro, que a democracia teníase... Non, a democracia teníase, que antes ti mencionaste, a democracia teníase é unha cousa, é moi mitificada. Non, a democracia teníase é moi interesante estudada porque explica o que é realmente a democracia. A democracia teníase, para empezar, había cargos que eran a sorteo. Por qué? Porque se non é a sorteo, non hai democracia. Non hai democracia. Porque a democracia é que o presidente da Xunta ten que ser un tipo que se diga, bueno, o primeiro tío que pase ás 11 polo Obradoiro, o día 27 de maio. Entonces hai democracia. Ahora, se non, isto é o que dicemos, porque se non hai democracia, porque que pasaba na Ágora? Que resulta que o tipo que tiña máis cartos compraba os votos. Entonces, a única forma de que o cargo fose rotativo era que fose elixido un calquera, porque de feito a definición de democracia que dá Gilbert K. Chesterton, que é un católico que me gusta moito a vos, que sodes católicos, eu son ateo, pero tamén me gusta. Chesterton di, a democracia non é o goberno da maioría, é o goberno dun calquera, do cidadán común. E é máis democracia canto goberna o cidadán. Xo decía Zapatero, que son a prova de que... Por exemplo, por exemplo, cando antes falamos frase de Trump é un exemplo de un exemplo de que cualquiera pode llegar a ser presidente. De que é presidente, xa non calquera, sino que a mí o que me suscita o tema non é que Putin a través das redes sociais manipulou a población. Non, porque non é posible que un señor mandando mensaxes a Estados Unidos induzca a elección de Trump. O que creo máis ben é que hai que pensar se a maioría dos estadounidenses son como Trump. Que eu creo que é verdad, son como Trump. Pero non digo a dos estadounidenses, digo, ao mellor a maioría da humanidade é como Trump. E ao mellor entón, vamos ao problema da democracia. Entón, ao mellor da democracia, pois, tamén ten os seus problemas, comprendes? Porque, claro que ten os seus problemas. Porque ao mellor resulta que eu quero ver a televisión e resulta que todo o mundo está vendo Salvados. Digo, me cago en tala. Dieito, para que vamos a acabar defendendo o sufragio censitario. Non digo eso. Vamos a acabar defendendo o sufragio censitario. Digo que hai que ter en conta o problema das perdas. Este é un lugar adecuado. O problema das perdas existen perdas no tema da tecnoloxía, como existen perdas na organización do Estado. É dicir, por exemplo, a liberdade. Eran máis libres os esquimós, lapós, que falamos antes, hai 400 anos, seguramente, cando non había Estado. Andaban ali, eso sí, tiñan unha esperanza de vida menor,
tenían máis problemas sanitarios, andaban atrás dos renos, non, e morrerían tal. Agora, probablemente, cando non pertenecían a 5 estados, nin estaban controlados por o terceiro, pois eran máis libres, porque, desde logo, os meus avós, que eran moito máis pobres que a min, incluso nas oportunidades intelectuais, etc., pero eran máis libres. Eran máis libres. Meu pai, que ten 92 anos, cando moitas veces dime que está no estado policiaco. E viviu durante a ditadura franquista. Pero claro, estaba no estado policiaco porque resulta que se tú organizas o estado e eres un cazador, ele cazador non pode levar a escopeta ao lombo por as aldeas. Entón o tío iba ca escopeta, de repente un día dixeronlle multa. Dixo, coño, pero xa ando en toda a vida ca escopeta. Digo, bueno, pero é que ahora non podes andar. O tío un día cortou un salgueiro nun pozo. E dixeron, oiga, isto hai que pedir un permiso a xunta. Entón o home dice, pois este estaba policiaco, efectivamente. E entón é verdad que é un estado policiaco. Outra cousa é que non haxa máis remedio que apoiar o estado policiaco. Pero eu son partidario de reconocer a verdad. Porque non é que diga meu pai, é que Alexis de Tocqueville, que escribiu A democracia en América, e que é un principal teórico da democracia, e que, por suposto, defendeu a democracia e a Revolución Francesa, etc., ten unha frase terrible onde dice: ninguén non sabe o que é a verdadeira dozura de vivir ninguén que non vivise antes da Revolución Francesa, decirse. E é certo que seguramente dentro, eso non quere, e el por suposto apoiou a Revolución, é dicir, que é preferible eso que non tanto, pero evidentemente alguma perda hai, porque zona de vivir dos que vivían. Dos que vivían, non, pero ele refíase a zona de vivir en xeral. A zona de vivir, non, probablemente non só dos que vivían, sino tamén dos pobres, porque, por exemplo, un pobre, un pobre campesiño do ano 42 que andaría tal en Galicia, que non ten ningún poder e tal. Por suposto non vivía como Juan Marx, que andaba con Juanita Reina, naturalmente, non? Pero como o tipo non sabía quen era Juanita Reina, porque hoxe en día o problema é que a xente ve a televisión e dice, coño, é que eu non son como tal, entón está preocupado, pero mellor resulta que como non sabía quen era Juanita Reina ni Juan Marx, e o que facía ir á bodega, entón estaba mellor ás 3 da mañá e viña un amigo, viñan cantando de noite, entón o tío levantaba, e eu se tira un dice, pero como, que mañá teño que ir a traballar, non? Se como o tempo era distinto, esa xente chegaba cantando, meu pai contame de que ao mellor chegabas ás 3 da mañá a unha casa cantando, e o tío baixaba, colles un pouco xamón e bebías toda a noite, estaba así. Evidentemente, eso é moi malo para a modernidade, moi malo para a democracia, malo para todos, non hai vacinas, non hai sanidade, xente morre tal, morre desdentada, non? Agora, había máis liberdade? Había máis alegría? Pois non o sei, a ver, eu non o sei, teria que... É un tema filosófico, non? O progreso, é co progreso da humanidade. Hai cousas que son evidentemente... Todos os aspectos. Claro, o progreso da humanidade é unha cousa... Ahora bien... Que nos levaría a que seguramente os neandertales... Eran máis felices que os aspectos, posiblemente, claro. Que eso é unha reducción absurda. Non, é que por suposto, é que eu non... Por eso digo que estou dicindo que hai que asumir unhas perdas, porque cando se fala do tema... Por eso non quero falar en termos apocalípticos, pero si digo que hai unhas perdas. En isto da cousa tamén hai que asumir unhas perdas. E a perda é que se realmente pois tes un fillo que está colgado de internet todo o día, pois está que non sale da casa, e que ten a súa experiencia secuestrada, porque en lugar de vivir, vive únicamente unha senda que lle ven imposta por... Presentación digitalizada. Unha senda virtual, non? Que antes, que podía tamén ser un telladito, non lle pasa o mesmo, tamén vive sobre non sei, pasa... Pero quero dicir, exactamente, o xente que vive sobre os libros, agora, eso é un problema, porque a xente agora hai un problema que a experiencia vital, personal, non? A vida túa, concreta, todos os días, está moi reducida por a fascinación por a xenda mediática e tecnolóxica, etc. E entón, eso é verdade, é unha obviedade, non? Tú estás pensando, en lugar de estar pensando mellor na túa vida, estás pensando na xenda do día, que a xenda do día pode ser un suceso que apareceu, e incluso cambia o tema da intimidade que falaba el. Por exemplo, toda a vida a sociedade foi, digamos, se morría un familiar, había un velorio porque socializabas a dor, non? Era a sociedade tradicional, igual que a da hora, procuraba acompañarte no tal. Pero é que agora non é que te acompañen 4 ou 5 vecinos, é que agora resulta que se produce un crimen terrible, como que vivimos hai pouco tempo, eso dá lugar a un negocio mediático impresionante, e entón resulta que
unhos señores que foron vítimas, un pai que foi vítima dunha desposesión terrible, que mataron a filla, está ali de diante de 4.000 desconocidos que se xuntaron ali, por eso como mañá se xuntan por ante un torero, non? Pero que realmente e o tío chorando dice, me dai mucha fuerza, e a mí alucina, porque eu endarecei unha humanidade que non é a miña humanidade, porque eu se me pasa eso non me dá ninguna forza a casa 4.000 monas ali berrando, entendes? Me teria ver a casa, pegaríame un tiro, non sei que faría, pero desde logo non iría ali a... Pero, entonces, a ver, claro, non é por ser apocalíptico, é por constatar que, efectivamente, a sociedade mediática e a experiencia secuestrada, as redes sociais e a televisión, non só as redes sociales, todo, provoca uns cambios, non? Uns cambios. E algúns son patolóxicos. Como sempre, como son antes te comentaches que pasaba con 600, non? Cando eran 600, pues de repente vías un tipo que bueno, primeiro, que era un fetiche para o coche, non? E segundo, pues que tiña un montón de accidentes porque era... Bueno, así.